Que tal, saúdos? Desactivado un artefacto explosivo da Guerra Civil localizado en Cambados. A granada de morteiro foi atopada de xeito totalmente fortuito polos bombeiros cando foron a apagar un lume nun domicilio da vila. Vémolo dentro duns minutos, agora imos cos titulares. Pleno de organización en Ribeira, PP e PBBI sacaron adiante a súa proposta con 5 dedicacións exclusivas e 2 parciais. O novo executivo defendeu a proposta que, segundo asegura, suporá un 13% de aforro. Vilagarcía presenta o proxecto de humanización das rúas Aduana e Cruz no Carril. O proxecto conta cun orzamento de máis de 930.000 euros. Contempla a creación dunha plataforma única mediante a colocación dun pavimento de granito. O modelo de cidade de Pontevedra continúa chamando a atención de outros concellos que están a traballar na recuperación do espazo público para as persoas. Hoxe visitou a capital pontevedresa unha delegación de Alcira, un municipio valenciano de algo máis de 49.000 habitantes. Hoxe nas novas tamén coñeceremos o ambicioso proxecto no que está a traballar a Fundación Xoán 23. Trátase de Botánico do Lago Castiñeiras, que busca xerar emprego inclusivo, normalizar o traballo das persoas con discapacidade intelectual e revitalizar a contorna deste espazo natural. A iniciativa contempla a posta en marcha de diferentes espazos como unha cafetería ou un viveiro. E Miguel Calvo é o gañador do 5º Premio Literario Pinto e Maragota que concede o Concello de Pontevedra en colaboración con Xerais. A súa novela, As Esquinas, foi a escollida por unanimidade polo xurado entre as 38 obras que concorreron á convocatoria. Con todo isto, arrancamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. A Corporación de Ribeira celebrou onte pola noite o seu pleno de organización. O grupo de goberno, formado polos 10 concelleiros do PP e os 3 do PBBI, en maioría, logrou sacar adiante a súa proposta de novo goberno, que inclúe un total de 5 dedicacións exclusivas e 2 parciais. O novo executivo defendeu a súa proposta, que supora un aforro dun 13% con respecto ao anterior goberno. Nun pleno extraordinario e urxente celebrado na noite de onte, o novo executivo ribeirense foi quen de sacar adiante a súa proposta de goberno para o que resta de mandato. Fixo co respaldo de 14 dos 21 edís da corporación. Os 10 edís do PP e os 3 edís do PBBI, que conforman o goberno, sumouselles tamén o apoio da edil do grupo de non adscritos, Tania Redondo. A proposta presentada inclúe un total de 5 dedicacións exclusivas e 2 parciais, que suman un importe total anual de 245.000 euros. As exclusivas corresponderánlle á propia rexedora, María San Pedro, os tenentes de alcalde Vicente Mariño, Herminia Pouso e Ana Barreiro, e o edil de Deportes Alex Vidal. Mentres que as parciais serán para o concelleiro do Mar, Fernando Abraldes, e o de Medio Ambiente, Víctor Reiriz. Dende o goberno defenderon a súa proposta, que no seu conxunto suporá un aforro en máis dun 13% con respecto ao goberno anterior. El anterior gobierno, con 11 concejales y el BNG en la alcaldía, suponía un gasto de 281.520 euros brutos anuales, con 7 dedicaciones exclusivas. En el Ejecutivo actual, con 13 concejales, 2 más, el importe se reduce a 245.295 brutos anuales, con 5 dedicaciones exclusivas. Sorprende porque, como ya acaban de decir, falaban de dedicacións de primeiro nivel e de segundo nivel, bueno, ahora, como ben lles din, os niveles xa son de todos os tipos, non hai ningún tipo de homoxeneidade, o sea, non teñen a mesma valoración económica as áreas, porque deben entender vostedes que non é necesario ou que non vale a pena que todos os membros do seu equipo pois teñan a mesma remuneración por levar o mesmo tempo de traballo, ao fin e ao cabo. Deixarán servizos tan importantes como auga, saneamento, educación, xuventude, promoción económica, benestar animal ou limpeza viaria sen dedicacións, é dicir, sen persoas traballando a tempo completo no Concello de Ribeira. E vostedes, os señores e señoras do Partido Popular, eran os que dicían que a área de limpeza
non funcionaba correctamente. Entón vai a funcionar mellor sen ningunha persoa á súa fronte. Seguimos as mesmas retribucións da liña que vostede aprobou no ano 23. É que vostede botase as mans á cabeza e ven aquí a montar un circo, que é o que se lle dá ben a vostede, cando estas dedicacións aprobounas vostede. Porque, mire, a alcaldesa, en este caso, alcalde vostede naquel momento, cobra o mismo que vostede. A concelleira de Facenda aprobou no vostede. O primeiro tenente alcalde aprobou no vostede. E os demais foron sufrindo reaxustes derivados de partidas que vostede xa contemplaba. Non se moveu un peso, e máis aforramos. Que hoxe os ribeirenses van a ter un goberno máis organizado, un goberno máis unido, un goberno con máis persoas, como digo, que vai a estar pendiente da atención dos veciños, que vai a demostrar a súa capacidade de traballo e, como repetín unha e outra vez, vai a demostrar moitísimo compromiso. E, ademais, cun menor custe económico. Na sesión tamén se aprobou a contratación do persoal eventual, tanto de comunicación como de secretaría de alcaldía, e deuse luz verde a outros puntos relativos á organización do Concello, como é o caso do nomeamento dos integrantes da Xunta de Goberno local, a composición das comisións informativas, a representación nos órganos colexiados e tamén a da Mesa Permanente de Contratacións. E seguimos en Ribeira porque o goberno local continúa dando pasos, esta vez a través da Federación Galega de Municipios e Provincias de cara ao traspaso Sergas da xestión da unidade de conductas aditivas. Dende o Concello aluden a que o cambio do modelo de xerencia que se fará efectivo o 1 de xaneiro será beneficioso para todos. O traspaso de competencias da UCA aos Sergas é, segundo a alcaldesa de Ribeira, un acto de xustiza que dignificará a unidade sanitaria que atende a pacientes de toda a comarca do Barbanza. Ademais de garantir a prestación do servizo nas mesmas condicións, suporá un aforro para as arcas municipais. O traspaso da UCA do Concello de Ribeira aos Sergas é un acto de xustiza, non só para o que é o servizo, sino tamén para os pacientes. Non? Creo que o dignifica. Estamos a falar dun servicio médico e, polo tanto, creemos que efectivamente debe estar baixo paraguas do Sergas. A partir de aí, dende logo, para as arcas municipales, suporá un aforro que haberá que valorar ou estimar chegado o momento, vendo pois o persoal que se poida quedar no Concello ou non, pero de todos modos, claro que supoñerá un aforro. Unha vez se faga efectivo o traspaso e a transición dos traballadores que opten por pasarse á rede galega, darase por cumprida unha bella demanda dos concellos do Barbanza, que se remonta xa ao ano 2009. 2009 ata hoxe, pois pasaron un montón de anos, e, bueno, moitas negociacións, a realidade é que a día de hoxe, pois, xa hai datas e hai prazos. E a realidade é que o día 1 de xaneiro, as unidades, neste caso, de condutas aditivas, van a pasar a formar parte do Sergas. Estamos nun procedimento pois cuns prazos moi marcados, moi pouquiño tempo para poñer todo a día, porque a transferencia do persoal pois hai que deixala prácticamente feita a mediados de novembro. Nas próximas semanas seguirán a sucederse os encontros de traballo coa finalidade de que culmine de maneira progresiva o cambio de xestión, sen interferir na atención ás persoas usuarias e no desenvolvemento das tarefas do persoal. Estamos en Outes tras a ratificación da expulsión definitiva de Antonio Camaño do PSOE, notificada a principios desta semana polo Comité Federal de Ética e Garantías do partido. Compromiso Outes exixe a súa saída inmediata do goberno municipal. Mediante un escrito dirixido á alcaldía, a formación independente demanda a retirada de todas as competencias que asume este edil na actualidade. A resolución en firme implica que Camaño deba abandonar o grupo mixto, pasando automáticamente á condición de non adscrito. Tamén, segundo o escrito asinado polo exalcalde Manuel González, ratifica a condición de tránsfuga o ter apoiado a moción de censura que outorgou a alcaldía ao popular Francisco Calo en contra do criterio dos órganos de goberno do PSOE. Isto implica que non poda asumir ningunha delegación nin formar parte do goberno, tal e como establece un informe elaborado polos servizos xurídicos do Concello. E o PSOE de Rianxo insta a Augas de Galicia a asumir a xestión integral da EDAR e do tanque de tormentas. No seu defecto, apostan por activar a licitación do servizo, que custa máis de 25.000 euros ao mes ás arcas municipais. Xa no ano 2022, o Concello de Rianxo presentou ante Augas de Galicia unha solicitude demandando ao organismo autonómico a asunción da xestión integral e conxunta da EDAR e do tanque de tormentas, ou no seu defecto a activación do proceso de licitación do servizo.
Pretendían deste xeito garantir unha prestación estable, eficiente e coordinada, sen que supoña un sobrecusto para as arcas municipais. Hai unha solicitud que se presentou en 2022 por parte do Concello de Rianxo a Augas de Galicia para que xestione ou trate de solucionar o contrato que aquí nos compete, e vemos que hai unha parálisis absoluta ou desinformación por parte do goberno actual, que non nos informa dos procesos nun tema tan sensible a nivel orzamentario para o Concello de Rianxo como para o propio funcionamento da instalación. Na actualidade, os servizos está a xestionar mediante contratacións urxentes con empresas que mesmo levan meses en percibir os pagos correspondentes. É dicir, nos consta, así na información que nos mandan, nos consta de que se están efectuando os pagos con moito retraso. Nos confiamos na profesionalidade da empresa que executa os servizos aquí na EDAR de forma na actualidade, pero entendemos que hai que buscar unha estabilidade na xestión da EDAR e no tanque de tormentas sin que supoña un coste añadido para o Concello de Rianxo. O Partido Socialista levamos solicitando información sobre este servicio de abastecemento e saneamento aquí no noso Concello dende o inicio da legislatura para intentar poñer encima da mesa de que temos que solventar este contrato. E a EDAR debe de formar parte dese proceso e por eso a insistencia en que se solucione. Por esta razón, os socialistas instan a Xunta a desbloquear de inmediato o proceso para consolidar un modelo estable, transparente, con garantías técnicas e ambientais. Desactivado un artefacto explosivo da Guerra Civil localizado este luns en Cambados. A granada de morteiro foi atopada de xeito totalmente fortuito polos bombeiros. Segundo explica a Garda Civil, os bombeiros foron requiridos para extinguir un lume de escasa gravidade nun domicilio da vila cambadesa. E foi mentres realizaron estes labores cando localizaron entre os cascallos este artefacto explosivo de grandes dimensións. Ante este achado solicitouse a intervención dos técnicos de desactivación de explosivos da Garda Civil de Pontevedra. Xa no lugar, os expertos confirmaron que se trataba dunha granada de morteiro de 120 milímetros de calibre, 671 milímetros de longitude e unha carga de dinamita próxima aos 4 kilos, unhas características que a convertían nun gran perigo na súa manipulación. Finalmente foi trasladada a un lugar seguro para poder destruíla. Dende a Garda Civil recomendan que ante este tipo de achados non se toque nin manipulen os artefactos e rapidamente se dé aviso o 062. A Audiencia Provincial da Coruña condena a 3 cazadores ao pago dunha multa a cada un deles de 540 euros por lesionar a un veciño de Boiro que lles chamou a atención por disparar a 20 metros da súa vivenda. O tribunal considera os autores dun delito leve de lesións, obrigándos, ademais, a ter que indemnizar conxuntamente a víctima con outros 429 euros. Na sentenza, os maxistrados entenden probada a agresión e descartan a tese da caída accidental que mantiveron os condenados. Aínda así, a sentenza non é firme e cabe presentar recurso ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Imos con outras novas. Vilagarcía presenta o proxecto de humanización das rúas Aduana e Cruz no Carril. O proxecto conta cun orzamento de máis de 930.000 euros e cun prazo de execución de 5 meses. Contempla a creación dunha plataforma única mediante a colocación dun pavimento de granito gris. Demoleránse as beirarrúas existentes e parte do pavimento. Aproveitando os labores, tamén se actuará nos servizos soterrados, no saneamento, en pluviais e no abastecemento. Mellorarase a iluminación, que será de fachada e con luces LED. O obxectivo é favorecer a accesibilidade e mellorar o tránsito peonil, garantindo a súa seguridade. A velocidade vai quedar limitada a 10 km por hora. Esta obra vaise cofinanciar con parte dos 3,8 millóns dos fondos europeos que logrou o Concello e con cargo o plan extra da Deputación de Pontevedra. E por que é posible isto? Bueno, pois é posible porque unha boa parte porque fai 19 días, pois gracias a facer un bo proxecto, a presentarnos a fondos europeos en concurrencia competitiva, pois conseguimos esa adxudicación, como sabedes, de 3,8 millóns de fondos europeos, dos fondos EDIL, e que eso nos permite, pois, acometer algo polo que se levaba traballando tempo, que é a humanización destas rúas Aduana e Cruz.
A obra realmente pois vai a ser unha plataforma única, esa plataforma única vai a partir da mesma liña do que hoxe son as beiras rúas, o que implica, o que significa todo isto é que realmente pois moito firme do que hoxe está feito xa de formigón ou de asfalto non se vai demoler na súa totalidade. Faránse as tanxas correspondentes para todo o cambio da tubaxe e si é certo que en algúns puntos pois o mellor hai que reforzar con formigón que xa está contemplado. O modelo de cidade de Pontevedra continúa chamando a atención de outros concellos que están a traballar na recuperación do espazo público para as persoas. Hoxe visitou a capital pontevedresa unha delegación de Alcira, un municipio valenciano de algo máis de 49.000 habitantes. Alcira inspírase en Pontevedra para avanzar na súa aposta por recuperar o espazo urbano para as persoas. Eles están aquí por profundizar un pouco no modelo porque están tamén intentando mellorar a calidade urbana da súa cidade, que é unha cidade pois moi interesante, xa fixeron algunhas peatonalizacións, pero bueno, querían conocer o modelo de Pontevedra en profundidade. Llevamos tiempo, desde el principio de legislatura, queriendo venir, incluso de la legislatura anterior que no estaba yo como alcalde, ya estuvimos hablando con Diego, el anterior alcalde, también de Compromís, que teníamos mucho interés en conocer Pontevedra y cómo ha ido evolucionando. Hemos hecho, como ha comentado el alcalde, nuestros pinitos, hemos ya peatonalizado bastantes vías. Queríamos poner en marcha todavía más plataformas únicas como las que tenéis aquí, entonces queríamos conocer de primera mano todo lo que habéis hecho porque sois referencia a nivel europeo. Unha delegación do municipio valenciano de 49.000 habitantes encabezada polo seu alcalde visitou a cidade. Chegaron onte pola noite. Hoxe mantiveron unha reunión co rexedor pontevedrés e co director xeral de Protección Cidadá, Daniel Macenge, para afondar no modelo. Allí yo tengo una frase que me gusta mucho comentar, que aquí he visto que la habéis puesto en práctica desde hace mucho tiempo, que la ciudad tiene que ser para los niños y para los mayores. Si conseguimos que sea para los niños y mayores, es para todo el mundo. Pues eso, lo habéis conseguido. Yo he venido a aprender y he aprendido. Segundo explicou Alfonso Domínguez, o que lle chamou máis a atención foi que o modelo pontevedrés non se basea na prohibición, senón nun cambio nas prioridades. Tamén que a xente asuma estes cambios como propios. No estamos hablando de prohibir a los coches porque los servicios, como os han comentado, tienen que entrar, porque si no la ciudad no funciona, sino que la prioridad ya no es del coche. Ha cambiado, es prioridad invertida desde la gente, como nosotros queremos recuperar la ciudad para las personas. Han desaparecido, eso es para mí básico y excepcional. No ver coches aparcados ya es una gran ventaja, una gran batalla ganada. Y luego que los que entren a la velocidad del peatón, del vianant que decimos nosotros allá, pues la verdad es que es lo que necesitamos para volver a vivir las calles. A delegación de Alcira visitou Pontevedra aproveitando unha viaxe programada a Coruña para participar no terceiro foro de Axenda Urbana. E a volta da publicidade, entre outras cousas, falaremos da 9ª edición das xornadas que TDH Salnés organiza en Cambados este sábado. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Xunta defende a dotación de recursos no colexio Alexandre Rodríguez Cadarso de Noia. A AMPA da Barquiña leva mobilizándose dende o comezo de curso en demanda dun mestre pro desdobre de terceiro de primaria que conta con 24 alumnos, 3 deles con necesidades de apoio educativo. Na súa intervención no Parlamento, o conselleiro de Educación explicou que se reforzou o cadro de persoal deste centro que conta con 22 docentes e medio, 4 e medio por riba do que lle correspondería. Román Rodríguez explicou que todas as unidades do centro cumpren coas ratios máximas establecidas e en aplicación da ponderación do alumnado o centro recibiu este curso un importante reforzo de ata o 25% do seu cadro de persoal. A Fundación Xoán 23 presentou hoxe o ambicioso proxecto no que están a traballar. Trátase de Botánico do Lago Castiñeiras, co que buscan xerar emprego inclusivo, normalizar o traballo das persoas con discapacidade intelectual e revitalizar a contorna deste espazo natural. A entidade agarda que esta iniciativa, que contempla a posta en marcha de diferentes espazos como unha cafetería ou un viveiro, poida estar funcionando na primavera do vindeiro ano.
Botánico do Lago Castiñeiras é o ambicioso proxecto que está a poñer en marcha a Fundación Xoán 23, unha iniciativa coa que busca xerar emprego inclusivo e normalizar o traballo das persoas con discapacidade intelectual. Montamos este proxecto aquí porque é un sitio que xa deseu ten moita afluencia de público e nós o que queremos sempre foi a nosa premisa que o emprego que xeneremos sea de cara á comunidade. Na medida en que a xente vesa que como traballan as persoas con discapacidade, esa experiencia vai a ser significativa e se vai a poder replicar a outros contextos. Para isto están a transformar as instalacións do antigo Centro de Recuperación da Fauna Silvestre. Acollerán novos servizos pro público, como unha cafetería, un viveiro ou unha parte reservada para a produción de planta forestal. Todo atendido por usuarios da Fundación. Personas con un contrato de traballo no Centro Especial de Emprego e van a ser persoas que para manter o emprego necesitan apoios continuados. Por eso traballan nun Centro Especial de Emprego e non nunha empresa ordinaria. Por suposto, na medida en que vayan desenvolvendo capacidades, si se ve a posibilidade de que emprendan por sí mismos un proxecto, imos a axudar ou que os contrate outra empresa. Está previsto que en tempada alta traballen ao redor dunha dúcia de persoas con discapacidade intelectual neste Botánico do Lago Castiñeiras. Un paso máis no seu crecemento individual. Isto vai dar independencia económica, vai dar capacidade para desenvolver proxectos de vida libremente desesados. Estas persoas que naceron no seu día, pois sendo percibidos como un problema, hoxe en día son persoas totalmente productivas laboral e socialmente, non? Un proxecto ambicioso que a súa vertente social suma ambiental. Botánico do Lago Castiñeiras contribuirá á revalorización deste espazo natural. Cada vez que vimos aquí veamos esa evolución e sobre todo esa perspectiva de futuro, non só por a revitalización desde o punto de vista medioambiental do entorno, senón tamén da xente dos seus usuarios deles que van a tratar de ter actividades formativas, pero non só formativas, sino actividades productivas. A intención é que os servizos de cafetería e viveiro poidan entrar en funcionamento na primavera do 2026. Así as cousas, dende a Fundación Xoán 23 explican que se trata tan só dunha fase nunha intervención máis ampla. E máis adiante, en outras fases posteriores, pois teremos un albergue, teremos duchas e organizaremos eventos deportivos, melloraremos as instalacións do que foi a aula de natureza. Bueno, o proxecto se vai desenvolvendo por fases, porque, ten un modelo de financiación mixto e o que buscamos é que se vaya autofinanciando, non? Botánico do Lago Castiñeiras converterase nunha pata máis dentro da aposta pola formación e o emprego da Fundación. Actualmente teñen en marcha un proxecto de formación dual de xardinería e viveirismo, iniciativa que lles gustaría estender a outros labores, como guías ambientais ou servizos de restauración. Cambados acollerá este sábado a novena edición das xornadas. Ti tamén formas parte do TDAH que organiza TDAH Salnés. A cita porá sobre a mesa asuntos que afectan ás persoas que padecen este trastorno e ás súas familias. Van participar distintos relatores das áreas educativo-sanitaria e terapéutica. Tamén contarán co apartado en primeira persoa no que falarán das súas experiencias convivindo con este trastorno. Cambados volve ser o lugar elixido para unha nova edición das xornadas. Ti tamén formas parte do TDAH. A cita organizada por TDAH Salnés dende hai 9 anos celebrarase este sábado no Auditorio da Xuventude. Estas jornadas reunirán a expertos, familias y jóvenes para debatir y aportar herramientas útiles, tanto en la escuela como en el hogar. Nuestro objetivo es claro: quienes tenemos TDAH podamos desarrollarnos con plenitud, con apoyos adecuados, sin que la falta de información o el desconocimiento sean barreras. Nas xornadas falarán do impacto desta doenza no núcleo familiar, de estrategias para mellorar a educación do alumnado con necesidades, de prácticas pedagóxicas, de dereitos dos menores ou do TDAH en adultos. Unha dificultade que vai ao longo da vida, é unha condición do neurodesarrollo que afecta durante toda a vida, non é algo que sexa temporal, vale? Entón, trataremos de que o TDA en adultos, como se manifesta na vida diaria, o impacto no entorno familiar e persoal, o diagnóstico na adultez, e como se trata e como se pode axudar. Tamén contarán co apartado en primeira persoa con distintas voces de como lles afecta este trastorno no seu día a día, unhas xornadas que de novo volverán ter un marcado carácter reivindicativo. Dende os nosos inicios como asociación, as familias buscamos alzar a voz
para dar a coñecer a falta de recursos, de información, formación, profesionais sanitarios, educativos nos centros escolares, atención persoalizada, apoios económicos, entre outras necesidades, que rodean as persoas que adolecen deste trastorno, que implica a todas aquelas que se atopan ao seu redor. O Concello de Cambados colabora un ano máis con estas xornadas. Ademais de querer aportar o noso grande area, de querer facer a nosa pequena colaboración e contribución a esta causa, pois tamén nos sentimos orgullosos de que a asociación nos escolla e que queiran manter esta xornada e seguila celebrando aquí en Cambados. A xornada rematarán co nomeamento da Socia de Honra 2025, recoñecemento que este ano vai para Carmen Pomar. E a quinta andaina solidaria de Gealsa logrou superar os 6.000 euros de recadación. Esta mañá tiña lugar no Concello de Boiro o acto simbólico de entrega dese cheque á Fundación Stop Leucemia. Os fondos irán destinados ao Grupo de Investigación Xenómica e Hematolóxica do Hospital Clínico de Santiago. Nesta quinta edición, a andaina solidaria de Gealsa bateu récord de participación e de recadación. Preto de 1.000 persoas sumaronse a este evento que, ademais da súa vertente benéfica, contribúe a dar a coñecer as paraxes naturais máis emblemáticas de Boiro. Nesta quinta edición da andaina solidaria de Gealsa conseguimos superar na recadación a do ano pasado. Este ano foron 6.153 euros, o ano pasado foron 5.000 e pico, non recordo pico, e o ano anterior 6.000 pouco. Entón, estamos plenamente satisfeitos de haber acadado ese 6.153. Evidentemente, sempre queremos máis, porque é por unha boa causa, como xa sabedes, esta andaina é a favor da Fundación Stop Leucemia, que é unha fundación galega que traballa dentro do Hospital de Santiago e que sentimos pois moi noso, non? Que o traballo que fan os investigadores e investigadoras e os profesionais que están na fundación ao final revirte na saúde dos galegos e galegas e sobre todo tamén nas da área de Barbanza, que somos os que estamos tamén vinculados ao Hospital de Santiago. A recadación, en total 6.153 euros, foi entregado ao Grupo de Investigación en Hematoloxía Computacional e Xenómica que a Fundación Stop Leucemia ten no Hospital de Santiago, traballando na mellora das terapias e tratamentos contra este tipo de cancro. Estos cartos, ao final, o que sirven é que para que dende Santiago, dende o Grupo de Investigación en Hematoloxía Computacional e Xenómica, poidamos seguir mantendo os postos de traballo des investigadores en condicións que, a verdade, por sorte, en investigación é difícil atopar e continuar coas nosas investigacións para que ao final, que o máis importante, acaben chegando tanto ao personal médico que poida beneficiarse delas como, última instancia, os pacientes. Dende o Concello de Boiro quixeron agradecer o labor de Gealsa e a solidariedade amosada por toda a cidadanía, contribuindo á investigación como primeiro paso na loita contra o cancro. Sin diñeiro, pois non se pode seguir avanzando, non? Isto é un graniño máis da área, 6.153 euros, cada ano estáse aumentando e iso é un bo camiño, non? É unha boa noticia e, como dicía Marga, esperemos que para o ano que ven pois xa pasemos desa barreira 2.000 participantes. Eu creo que sí, estou convencido de que o vamos a conseguir entre todos. Saiban tamén que Ribeira ampliará o horario de apertura dos cemiterios municipais de cara á celebración do Día de Todos os Santos. Dende hoxe mesmo, os camposantos de Ribeira e Palmeira estarán abertos de 9 da mañá a 7:30 da tarde, mentres que entre o 30 de outubro e o 2 de novembro poderán visitarse ás 24 horas de xeito ininterrompido. Tras este período retomaránse os horarios habituais de inverno. En Ribeira de 9 a 6:30 con peche os xoves e en Palmeira de 9 a 6 de martes a domingo. Cabe destacar que nestes días os operarios municipais intensificaron os labores de limpeza, roza e pintado nos cemiterios e na súa contorna. Unha escolma de algúns dos produtos que poderemos atopar na novena edición da Feira Etiqueta Negra fixeron hoxe parada no Pazo da Deputación de Pontevedra. Ali tivo lugar un encontro de varios dos productores que van participar neste Salón do Gourmet Galego que vai acoller Pontevedra do 8 ao 10 de novembro. Baixo o lema Innovación Inspiradora, o evento xa está consolidado como un dos eventos gastronómicos máis destacados de Galicia e ten o obxectivo de reunir nun mesmo espazo a produtores e consumidores
para dar a coñecer as tendencias deste mercado, identificar novas liñas de negocio e difundir a calidade e versatilidade dos produtos da terra. Etiqueta Negra conta por primeira vez este ano co patrocinio da Deputación de Pontevedra, que inclúe a organización dunha demostración de cociña durante o evento, así como o mantemento dun stand propio para dar a coñecer a marca Té Areeiro. No acto de hoxe, o presidente provincial salientou que un evento como Etiqueta Negra permite a provincia avanzar na desestacionalización do turismo a través da gastronomía. Este encontro é unha oportunidade única para poñer en valor o traballo e a paixón e o saber facer de mans expertas. Aquí temos unha mostra excelente, unha selección moi coidada de produto gourmet da provincia de Pontevedra que queremos hoxe dar a coñecer ás institucións provinciais e municipais para que coñezan de primeira man pois, o saber facer que nos acompañan día a día no seu traballo diario e tamén na feira que imos ter en breve. Esa alianza que facemos con Etiqueta Negra pois, nos permite seguir avanzando nese camiño. E de aí que todos e cada un destos proxectos que hoxe temos a ocasión, e que podremos ter a ocasión de degustar, e son proxectos vinculados á terra, vinculados ao mar, son proxectos donde a gran maior parte deles son e nacen en concellos reto demográfico, e para nós iso é moi importante. Miguel Calvo é o gañador do 5º Premio Literario Pinto e Maragota que concede o Concello de Pontevedra en colaboración con Xerais. A súa novela As Esquinas foi a escollida por unanimidade polo xurado entre as 38 obras que concorreron á convocatoria. Trátase da primeira novela do autor, que é orientador educativo e membro da Xunta Coordinadora da Rede Educativa de Apoio LGTBI+ de Galicia. As Esquinas é a historia dun home gay que lembra a súa infancia xunto a un pai maltratador. O premio está dotado con 3.000 euros e ten como obxectivo visibilizar e dignificar a diversidade sexual tamén na literatura. E ben, eu comecei a escribir As Esquinas como hai 3 ou 4 anos. Estaba eu nun proceso terapéutico por factores familiares e persoais, e a escritura foi tamén unha ferramenta terapéutica para min, e entón comecei a soltar aí as miñas cousas e pouco a pouco foi evolucionando nese personaxe que ten similitudes comigo pero que non son eu. E a partir de aí pois foi xurdindo As Esquinas e foi bastante emocionante escoitar agora a Fran o resumo porque como, vaya, cantas cousas hai aí, non, que encaixan con a miña vida pero de un xeito un pouco distorsionado. Un premio único na súa especie, como todo o programa de actividades que desenvolvemos ao redor de Pinto e Maragota. E facémolo precisamente porque é necesario falar de visibilidade e falar dende diferentes enfoques. E a literatura e as obras literarias son un xeito excepcional de achegarnos a realidades que a veces son ficción, a veces son máis reais, pero que están presentes na nosa vida. Un premio que lle dá espazo a unha realidade existente pero invisibilizada, non? E a literatura ten ese poder para facer visibles cousas que, digamos, socialmente ás veces son invisibles, non? Polo tanto, tamén é moi importante chegar a lectores e lectoras que poden ignorar a realidade LGTB a través precisamente dos ollos que nos ofrece a literatura, que son ollos que non son nosos, son ollos distintos e son ollos que nos permiten ver a realidade a través de perspectivas tamén distintas, non? E así marchamos máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas por estaren aí.